Colombia foi o gran protagonista ausente do cumio da UNASUR, Unión de Nacións Sudamericanas, celebrado este luns en Quito. Paradoxalmente, na declaración final do encontro non hai ni unha soa mención á ampliación da presenza militar de Estados Unidos neste país, un asunto que está xerando preocupación e tensión entre os estados latinoamericanos. Estamos no penúltimo capítulo dunha crise regional que enreda Colombia, Venezuela e Ecuador principalmente e que será abordada en Buenos Aires este mesmo mes nun cumio extraordinario. Na recente xira de Uribe pola rexión, excluindo a Ecuador e Venezuela, o presidente colombiano insistiu en que só se trata de ampliar a loita contra o narcotráfico e o terrorismo das FARC. Pero outros pensan que son malas excusas, pois o objetivo final é combater os gobernos díscolos de América Latina, frear a influencia de terceiros países e acoutar o emerxente liderado brasileiro. Durante a visita de Obama a México, moito se criticou a febleza das políticas estadounidenses contra o narcotráfico no seu propio país, o primeiro mercado de cocaína e marihuana do mundo, en contraste coa enerxía e entusiasmo que Washington pon fora. O intento de Estados Unidos de sustituir a base de Manta en Ecuador por esta ampliación da súa presenza en Colombia indica que a política de Washington para a rexión non mudou moito. No Cumio das Américas, celebrado hai 4 meses, Obama anunciou diálogo e cooperación, un xesto que abriu camiño a unha moderación das tensións nunha rexión que non pode esquecer a tradición de inxerencias, golpes de Estado e apoio a ditaduras por parte do xigante do norte. Este avance estratégico, similar ao que se está producindo noutras rexións do planeta, como o sudeste asiático ou África, onde Estados Unidos perdeu influencia, vai na dirección equivocada. Será capaz UNASUR de xestionar adecuadamente esta nova crise? Os países sudamericanos teñen a suficiente maioría de idade como para facerse cargo dos seus propios asuntos, pero precisan eficiencia e vontade política efectiva. A reunión de Buenos Aires pode quedar en nada. Ata hoxe, o Tratado Constitutivo asinado en maio de 2008 só foi ratificado por Venezuela, Bolivia e Ecuador, dun total de 12 países. No cumio do luns creáronse novos consellos de cooperación, pero nada se avanzou sobre a designación do secretario xeral de UNASUR. A consolidación da institucionalidade é un primeiro requisito para que UNASUR poida responder ás múltiples expectativas originadas en materia de integración continental.